Con estas impresionantes vistas, os clientes que se acheguen ao chiringo o Corsario de Sanxenxo poden gozar de comida, cócteles, música e todo cun trato excelente. Así o define a guía Repsol, que por estas calidades concedeulle ao local un solete de verán. Esta terraza é espectacular. Viñemos para aquí porque o público, os clientes non lo exigiron, que estivemos a 5 anos ali abaixo, pero nos exigiron que éramos moi boa comida, boa todo o produto, e que tiñamos que buscar outro lugar para seguir con isto. Comida casera, ofrecemos cócteles tamén variados, ofrecemos música en directo, sobre todo un entorno privilexiado. A contorna privilexiada permite gozar da Ermida e da Praia da Lanzada, da Costa do Grove ou das illas de Sálvora e Ons. Os propios clientes destacan esta calidade. Muy bonita, muy bonita. Me la recomenda ella porque ella é de aquí e preciosa, las vistas son espectaculares. Gustoume moito, as vistas son maravillosas, a música, a paz, a comida, todo moi ben. La verdad es que está increíble, tiene unas vistas espectaculares y con el tiempo la verdad es que se agradece. La vista, que es espectacular y maravillosa, y el ambiente, eso, la situación y la comida, que está riquísima. Precisamente a comida é outra das grandes calidades deste local. A clave está na comida caseira. Pois mira, destacamos xa no pulpo, que nos dicen que está buenísimo. A tortilla, paellas, calamares, depois churrasco, de ternera, de cerdo. Tamén temos unha especial da casa que chamamos de capricho, que leva unha salsa especial nosa. E bueno, así, todo con cariño, un pouco casero. Os propios clientes tamén confirman o sabor da comida. Comiendo las sardinas, que he dicho, pero qué riquísimas, con un toque ahumado ahí que no lo había visto nunca. Me está encantando. Unha tortilla e unha ensalada, aínda non probamos a ensalada, a tortilla polo que provei está moi ben. Tortilla e los calamares, es que todo nos la recomenda ella, que es la experta. Os clientes tamén destacan o gran trato recibido por parte de Lita, Fernando e o seu equipo. Dende o Corsario tamén destacan os seus concertos e cócteles e recomendan, ademais da comida, achegarse ao Corsario a gozar das postas de sol entre o Grove e Sálvora. Pois que teñen que vir a conocelo e despois darnos a opinión. Nós damos todo o cariño que temos, non podemos darlle máis.